O que don Ramón foi e segue a ser para min, a percepción que del tiña antes de tratalo, a que tive no primeiro encontro, e como a expresei artísticamente en retratos e caricaturas, se cadra, digo, pode ter certo interese para unha audiencia curiosa e benevolente. E aquí estou, nada menos que o día en que se cumpren 50 anos do pasamento de don Ramón Otero Pedrallo, nada menos que no centro Ramón Piñeiro, e nada menos que ante vós, que sabedes de don Ramón, da obra de don Ramón, moito máis que a mí. As leccións do profesor Valiñas que repasei estes días son impagáveis emocionalmente. O profesor Valiñas e eu somos amigos desde hai moitos anos, porque nos uniu o amor polo humor. Os dous estamos convencidos de que o humor é unha creación suprema do espírito humano. Aos dous nos gusta o humor literario, pero especialmente o humor gráfico, polo que ten, por ese plus que ten de creatividade artística. Eu empezar a facer unha serie que se titulaba Tipos das nosas praias. E ali estaban os homens que ian á praia a poñerse negros mirando as rapazas en biquini. Ali estaban os que non sabían que ia chover e choveu e estaban toda a familia amparándose baixo unha sombrilla. E había tamén un home que decía, o home que ninguén sabe a que foi a praia. Era o home que chegaba coa chaqueta dobrado no brazo, con zapatos de goma, con gravata. Entonces, Valiñas, cando viu, dixo, este son eu. E decidiu facer un prólogo para un libro que nunca se publicou. Conto isto porque eu sei que o profesor Valiñas non lle gusta que valoremos máis a persoa de don Ramón Otero Pedrallo que a súa obra. El di que é un pecado valorar máis a figura que a obra. En todo caso, é un pecado periano. Eu son dos que creen que non hai que adorar o santo pola peana, e a peana, por lo importante que sexa, a peana é a obra maravillosa de don Ramón. Don Ramón era moito don Ramón. E traio en defensa miña a outro Ramón, a Ramón Piñeiro, que explicaba que hai creadores que son máis importantes que a súa obra, creadores que son igualmente importantes que a súa obra e creadores que son menos importantes que a súa obra. Neste último caso citaba Risco no anterior a Castelao e ponía como exemplo de home que trascende máis que a propia obra a Otero Pedrallo. E naturalmente estou así porque senón eu aquí hoxe non contaría absolutamente nada. O primeiro libro que lín de don Ramón Otero Pedrallo foi a Guía de Galicia. A Guía de Galicia que agora cumpre un século. Eu tiña xa 30 anos porque a miña incorporación ao mundo da cultura e da arte foi sedoria. Pero ao ler e ver aquel libro, contraí as primeiras débedas co autor. Primeiro, porque descubrí unha Galicia distinta da que eu pensaba, e conste que, como dixo Teresa, a miña casa era unha casa galeguista, non era unha casa de cultura, pero os meus pais eran sentimentalmente galeguistas. Eu mamei o galeguismo desde rapaz, non? Pero, ademais, é que no meu barrio, o barrio de Esteiro, que estaba a carón dos estaleiros da constructora, que logo se chamou Bazán, ese barrio estaba poboado, habitado por xente que viera en masa do concello de Monfero, de todas as parroquias do concello de Monfero, que era posible seguiron vivindo como cando estaban en Monfero, quer dicir que todos tiñan as súas galiñas, os seus coellos, e en moitas casas un porquiño pequeno. Ninguén falaba castelán no meu barrio. E cando a mí me mandaban a pasar un mes á parroquia de Xestoso, en Monfero, para acabar de curar unha pleurite que tiña, como todos os nenos da miña idade, íbamos a casa de María Cachona, pois aquelo, para min, era unha prolongación do meu barrio. E
certo que non tiñamos nin auga, nin luz na casa da aldea, pero a auga na miña casa había, pero no meu barrio había en todas as prazas unha fonte pública porque escaseaba, eran poucas as casas que tiñan auga, non? E a luz, e as tantas veces había que case quedaba o mesmo tela que non tela. Bueno, o da Guía de Galicia para min foi moi importante porque, a pesar de ter este galeguismo emocional na casa, pois a min deu un plus de galeguidade. Eu coñecín mellor Galicia, sentín mellor Galicia despois de ler a Guía de Otero Pedraio. E que, ademais, interesábanme moito as fotos que viñan naquela guía, que non sei se son as mesmas, se se repiten as fotos, eu teño a sensación de que non, pero naquela guía que eu vi, había fotos que me inspiraron un debuxo. O primeiro debuxo que fixen, que é este debuxo dun rapaz moi lindo que vai coa chaqueta no brazo, a puncha na cabeza e a vara na man. Fíxeno con tinta chinesa sobre papel e, tempo despois, pensei que podría ser unha ilustración perfecta de Balbino, o neno labrego de Neira Vilas. De maneira que lle cambiei o título inicial que eu puxera de volta da festa e puxenlle Balbino. A Neira Vilas encantáballe, pero non tivemos ocasión de reproducirlo, non? Do libro. Teño outros libros, 2 libros de Neira Vilas ilustrados por mí, e estou contento das ilustracións que lle fixen, pero penso que esta era algo especial. En calquera caso, este debuxo deu-me a mí, por lo menos se non a condición, por lo menos a sospeita de que en min había certo talento artístico e que podería dedicarme ao debuxo e á pintura, non? Este personaxe é o que marca esa posta en marcha da miña actividade artística. Fixen tamén debuxos de humor, baseados naqueles personaxes que aparecían na Guía de Galicia. É dicir, que a Guía de Galicia tivo unha importancia moi grande para mí. Pero un ano despois de se converter a Guía de Galicia nun gran éxito de ventas, Otero, Risco e Ben Xosei foron a pé de Ourense a San Andrés de Teixido para non ter que iren de motos, claro, pero tamén porque camiñando vese mellor e coñécese mellor o país. Eu teño ido moitas veces a San Andrés de Teixido, sobre todo na década de 1970 a 1980, porque pasaba os veráns en Valdoviño e desde ali era máis doado chegar. E sempre, cando chegaba aos restos do Milladoiro que hai á beira esquerda do camiño, eu poñía unha pedra e pensaba, seguro que eles tamén o fixeron. E cando chegaba aos acantilados e vía a vista de Paxaro, aquelas maravillosas paisaxes, e alá abaixo o santuario, pensaba, eles pasmaron exactamente igual que estou pasmando eu aquí. Pois, ese sentimento que tiña eu, teno moita xente. Agora hai unha asociación que está pedindo que se sinale ese camiño recordando aquela viaxe que fixeran Otero Pedraio, Risco e Ben Xosei. Outra cousa que descubrí axiña foi a calidade de orador que había en Don Ramón. O gran orador que Don Ramón era. Un dos maiores admiradores que tivo Otero Pedraio foi Xosé Leira Domínguez, abogado de Ferrol, do que dicían as malas linguas que nunca un preto gañara, pero era bo coñecedor da historia e pintor ao óleo das cañotas máis velidas de Galicia. A min mostraban os lenzos a toda velocidade porque tiña un cento delas e cando chegaba unha que lle parecía especialmente bella, decíame, esta vivo invasionar. E seguía. Pois era correspondente da Academia Galega e na Academia hai nunha
das paredes unha das cañotas deste home que non é precisamente das mellores. Entre os méritos de Leira Domínguez non era o menor o de dar clase de historia en varias academias e falar mal do réxime nas aulas nas que abondaban os fillos de militares e da burguesía ferrolana que apoiaran o 18 de xullo e celebraban cada ano. Outro era o de ter asimilado os discursos de Otero ata facelos seus. Imitaba o ben, non por voz, pero sí o aceno e sí a solemnidade da palabra, ata que coñecín a Arturo Cuadrado, que reproducía perfectamente a Valle Inclán. Eu pensei que ninguén podía facer unha imitación tan perfecta dun orador como facía don Xosé Leira Domínguez de Otero Pedrallo. El foi quen primeiro me falou maravillas de Otero Pedrallo orador. Despois fixeron Ramón Villeiro e Domingo García Sabel co mesmo entusiasmo, pero co mesma fascinación tamén, pero sin imitacións. E despois atopei o texto inspiradísimo de Carlos Variñas no libro Descubrindo Otero Pedrallo. Eu penso que don Ramón, pola súa bonomía, tiña o don non só de facer mellores as persoas que se relacionaban con el, senón tamén de facer mellor escritor a quen escribía sobre el. A min pareceme que o profesor Variñas non acabou xamais a excelencia literaria que mostra nos escritos sobre Otero. Dino limiar de Descubrindo Otero Pedrallo. No noso idioma hai unha palabra que aínda ten sabor feudal. Refírome a acampar. Co seu traxe azul ben planchado, sombreiro e bastón, Otero Pedrallo campaba ben e ía polo mundo tan campante, como un cid campeador da palabra. E máis adiante, cando el falaba, era como se as cousas se fixesen palabra. E segue. En épocas pasadas, houbera moitos bons oradores que se cada lle podían igualar. Polos anos 50, 60, 70, porque el seguiu perorando segundo ese dolce estil vecchio, dei que a súa morte con 80 anos andados, xa eran raros os oradores castelarinos e ningún se lle podía poñer a par no seu xeito de oratoria lírico-académica, non solamente en Galicia, senón en España. Eu coido que don Ramón Otero Pedrallo sabía que era un extraordinario orador e gozaba lucíndose en conferencias nas aulas e nas xuntanzas de amigos. A dona díxolle a Variñas que o día que lle correspondía dar clase, don Ramón afeitábase cantando. O profesor Variñas advírtenos de que don Ramón repentizaba, e é certo, pero para ben repentizar, o orador precisa dúas cousas: enxeño e erudición. Eu non sei se Patricia Arias, que sabe todo sobre don Ramón, ten na súa tese os datos precisos dun feito que eu coñezo vagamente. Foi nunha cea que se celebrou nun restaurante de Conxo ao se cumplir 10, 15 ou 20 anos da creación de Galaxia. Na sobremesa, alguén propuxo un debate entre Otero Pedrallo e Cunqueiro sobre o sexo dos anxos. E os dous falaron 10 minutos, un para defender que os anxos teñen sexo e o outro que non. Pois ben, co que eu sabía polo que me contaran e o que eu vía nas fotos en que ele estaba no uso da palabra, un día quixen debuxar a Otero Pedrallo orador e pechei os ollos para velo. Sí, pechei os ollos para velo e cos ollos pechos estiven ata que o vi. Non é unha broma. Eu, e supoño que tamén cantos debuxantes e pintores practican o retrato e a caricatura, necesitamos ver cos ollos pechos a imaxe que queremos crear no papel ou no lenzo. Esas imaxes, chamadas eidéticas, que poden proxectarse na nosa pantalla mental con extraordinaria nitidez, con detalles precisos, permítenos estudiar e memorizar os riscos máis importantes do modelo para leválos á obra artística. Cos ollos pechos, eu vi o don Ramón tan nidiamente que ata me parecía oír a súa voz. E cando abrí os ollos, enchín medio bloco de bosquexos a lápiz
E cando me pareceu que xa o tiña, enchín a outra metade do bloc con bosquexos cada vez máis sinxelos, máis sintéticos e máis expresivos. E saiu isto. Sí, saiu isto. Este foi o primeiro retrato como orador que eu lle fixe. Pero outro día, collín outro bloc e volvín pechar os ollos ata ver a Don Ramón en plena actividade oratoria e levei a imaxe, o papel, e volvín a eliminar riscos ata quedar cos mínimos posibles, cos esenciais, e despois de varios intentos saiu este. Eu envexei moito a Carlos Maside, espléndido debuxante e espléndido pintor, limitado na súa creatividade e na súa produción por unha autocrítica feroz. Envexeiro non por debuxar e pintar así de ben, por pintar e debuxar así de ben admireino e admiro. O que envexei e envexo de Carlos Maside é a convivencia que tivo cos personaxes máis relevantes da nosa cultura aos que pudo retratar en directo, que é o mellor xeito de retratar a calquera modelo. Os retratos que Maside fixo a lápiz ou a tinta de Otero Pedrallo, Castelao, Ramón Piñeiro, Manuel Antonio, Ángel Fole, etc., son outras tantas maravillas. Maside era un gran retratista porque era tamén un psicoanalista inconsciente e vía o que os demais non vían. De todos eses retratos recollidos na carpeta 50 debuxos de Carlos Maside, houve un que me interesou especialmente, porque intuín que o dibuxante conseguira refletir na imaxe un conflito interior do modelo. Falo do retrato de Ángel Fole. E un día comenteillo a Piñeiro. E Piñeiro, sorprendido polo que ele considerou extraordinaria perspicacia miña, díxome: «Oi, pois sabes que tes razón. Aquel día que Maside debuxou a Fole, foi en Vigo e eu estaba con eles, o Fole estaba pasando un proceso durísimo de saúde mental. Na viaxe comentárame que estaba seriamente preocupado polo seu futuro e esa anguria captou na Maside e levouna ao papel e ti percibíxela». Era un gran retratista, Maside. O Concello de Compostela editou recentemente o libro A presenza do ausente, que reproduce case 200 debuxos de Maside, retratos, caricaturas e bosquexos feitos a boa man, e que fixan as figuras en movimento. Hai varios de Otero espléndidos, algún con variantes pequeniñas, porque Maside era un perfeccionista e nunca daba por rematado un traballo. El foi o gran retratista de Otero e pareceme xusto recordalo aquí. Pasa catro que hai aí, fantástica, outra máis, excelente, outra máis e outra máis. Ben, pode que a miña memoria me falle, eu non o creo, pero desde logo o que non recordo é que Maside lle fixera unha caricatura ao Otero Pedrallo. Pero nin Maside, nin Ferrer, nin Torres, ninguén lle fixo unha caricatura ao Otero Pedrallo. É certo que Conde Corval lle fixo retratos expresionistas, un pouco caricaturescos, pero caricatura, creo que o primeiro que lle fixen fui eu no ano 1972. E se isto é así, compre preguntarmonos por que eles non e eu sí. Para o feito de que ningún deles fixese unha caricatura Don Ramón, non teño explicación, simplemente non o entendo. Para explicar por que xa fixen eu, teño que pensar algo, pero podo explicar. Preciso, iso sí, facer unha breve exposición sobre o retrato e a caricatura. Imos ver. O retrato e a caricatura son dúas formas de intentar captar a personalidade dun modelo. O retratista é fiel nos trazos, nos riscos que traza,
e o caricaturista bota man da fantasía. Claro, se agora poderamos poñer aquí un retratista e un caricaturista facendo un retrato e outro unha caricatura de Otero Pedrallo sendo vos os dous, levaríamos unha sorpresa, porque no momento en que o retratista mostrase o seu traballo, todos diríamos, oh, que ben está. Cando o caricaturista mostrase o seu traballo, todos estouparíamos nunha gargallada. Pero cando nos pasara a gargallada, empezaríamos a decir, oye, pero é que se parece máis, é que é máis na caricatura que no retrato. Por iso, Henri Bergson decía que a caricatura é unha arte diabólica. E non é unha arte diabólica. A caricatura é unha arte que xoga coa expresión característica do modelo. Todos temos unha, dúas, tres, catro ou cinco expresións características. Cando pechamos os ollos e pensamos na algunha persoa que coñecemos, vemos unha expresión. Ben, pois esa expresión está nos ollos e está na boca. O retratista non fai esa consideración. El vai medindo, procura ser fiel ao que ve, e reflexa obxectivamente a fisonomía do modelo. O caricaturista non. O caricaturista busca a expresión nos ollos e na boca e cando a consegue, cando a aprexa, exagera por defecto ou por exceso. Se o que nos identifica verdadeiramente a nosa expresión, o que fai o retratista é simplemente reproducir esa expresión e o caricaturista levar ao cubo ou a enésima potencia esa expresión. Por iso a caricatura produce esa sensación tan extraña que primeiro o de provocar a nosa risa e despois o de sorprendernos porque di máis a caricatura da personalidade do modelo que un retrato ou que unha foto. Pois ben, o meu... A ver, falei tanto que xa non sei onde vou. Sí, por que fixen eu aquela caricatura de Otero Pedrallo? Por dúas razóns. A primeira, porque eu estaba en plena creatividade de caricaturista. Acadara o máximo nivel como caricaturista e disfrutaba facendo caricatura. Pero tamén porque aquel Otero Pedrallo, o meu Otero Pedrallo, era o autor da Guía de Galicia, o que fixera a pé o camiño a San Andrés de Teixido, o que se declaraba unha fantasma do século XIX e o derradeiro señorito da aldea, o que levaba nel os amigos mortos e escoitaba as árbores pedíndolle que non as talase, e o máis importante, o que levaba sempre no rostro un aceno de melancolía. Tiño, claro que tiña. Se agora volvéramos a mirar os retratos de Basile, verían que todos os retratos, en todos os retratos, Otero tiña un aceno de melancolía. Por que? A saber, quizáis porque era aprensivo e temía a proximidade da morte, quizáis porque a Galicia que él amaba estaba en trance de desaparecer. No ano 82 dicíalle ao meu colega e amigo Fernando Ramos: a min o que me mata non é a enfermidade, o que me mata é a decadencia do campo galego. Para min a aldea morre, e se morre o campo, morre Galicia. Tamén o magoaba que Compostela non tivese ópera. Ah, o que sería Compostela con ópera? Sería unha das capitais de Europa, dicía. As causas poden ser esas e poden ser outras, pero o aceno permanente de melancolía anenaba na miña mente a imaxe daquel home vello. Eu vía a don Ramón como un neno sabio no corpo dun home vello, e así o debuxei por primeira vez. E nunca superei o acerto daquela primeira caricatura. Esa, sí. Quero que comparen a faciana de don Ramón, a que lle puxen desta caricatura, coa foto
da que probablemente me servín para debuxarlo. Pasa a seguinte. E agora aí hai que preguntarse, en que se asemella Don Ramón ao Don Ramón da foto? En nada, absolutamente en nada. Pero esa é a maxia da caricatura. Uns riscos que objetivamente non corresponden ao modelo compoñen unha imaxe máis ou menos grotesca que é máis o modelo que o retrato fiel. Eu xamais fixen unha caricatura para ridiculizar a ninguén. É certo que coincidindo cunha campaña electoral autonómica que coincidía coa estrea da película Parque Xurásico, representei a todos os candidatos á presidencia da Xunta, pois como monstruos antediluvianos. Fraga era o Tyrannosaurus Rex, e Camilo Nogueira era un paxaro que tiña un pico longuísimo, como sabes, díxome Camilo Nogueira, oi, é increíble o que se parece a mí. E ainda é máis increíble o que se parece a miña nai. Estas caricaturas eran un alarde do meu dominio da arte da caricatura, pero non eran para burlarse de ninguén. Eu nunca me burlei de ninguén en ninguna caricatura por unha cousa, porque eu considero que a caricatura non é unha arte inferior á do retrato en absoluto. É máis, eu agora podo me comprometer a facervos un retrato, calquera de vos, nunha hora. Un retrato decente, digamos, un retrato de certa calidade, podo facelo nunha hora. Unha caricatura non sei se vou tardar un minuto, unha hora, un mes ou un ano. A Xesús Alonso Montero tardei varios anos en facerse unha boa caricatura. Eu creo que a caricatura ten que ser arte de museo, exactamente igual que o retrato. Pois ben, cando no 72 fixen a caricatura de Don Ramón Otero Pedrallo, a min encantou. Era xustamente o que eu quixera facer. Aí estaba Don Ramón, o aceno melancólico e a cara de neno sabio, e incluína na colección de caricaturas para expoñer. E un ano despois, a Agrupación Cultural Lauriense convidoume a facer unha exposición de caricaturas e dar unha conferencia sobre o humor en Galicia, en Ourense, e fun. Don Ramón non asistiu á inauguración, pero foi na ver o día seguinte. E cando días despois o visitamos na súa casa, os Piñeiro, os Casares, Salvador Rei, e Leuter, moi amigo de Otero, fixo tantos eloxios a miña exposición que eu lle dixen, pois nada, Don Ramón, regálolle a súa caricatura. Entón, Don Ramón, cortesmente, agachaba a cabeza e dicía, moitas gracias. Eu tiño unha cara tan triste. Entón, cando saímos dali, o Leuter dixome, non lle regales a caricatura que non lle gusta. Eu quedei pasmado, por que non lle gusta? Porque non lle puxeches pernas. Claro, Don Ramón era un home, non digo como conselleiro, era un home alto, grande, con as pernas longas, e fixeralle desaparecer as pernas debaixo do bandollo. Porque o fixen así, porque me parecía que estaba máis gracioso. En fin, aquel mesmo día comprometínme a facerlle outra caricatura con pernas, e fíxena, e publiqueina en 1980 nun álbum que titulei Coas raíces na terra e que editou Galaxia para conmemorar os 30 anos da editorial. Desgraciadamente, Don Ramón non viviu para ver nin para ler o que eu escribira, e o que escribín foi o seguinte. Cando naceu Don Ramón, seu pai plantou unha araucaria noviña lá en Tarsaba. O neño e a árbore medraban xuntos como irmáns, e Ramón contoulle sempre as súas mágoas e delicias. Don Ramón entendía a voz da natureza. Dela aprendeu a técnica da oratoria, deitado nos penedos cobertos de mofo molo que tiñan o mesmo feitío das cadeiras do Ateneo madrileño, o estudante escoitaba atentamente o asubío do vento,
o canto dos regatos e o silencio das ervas ao medrar. Así conseguiu don Ramón ser o intérprete genial da terra. O barroquismo da súa oratoria era como o da catedral compostelá. Palabra e pedra semellan agromar do chan e voar cara ao ceo. Na invernía do 1976, un raio fendeu a araucaria de Trasalba. Don Ramón, o bo, o amigo fiel, o sabio humilde, morreu poucos meses despois na casa de Ourense. E a madeira da irmá serviulle de cadaleito para que os dous xuntos conversaran coas estrelas e descubrisen o secreto do camiño de Santiago. No alén, a voz de don Ramón seguirá a ser expresión do sentimento da terra. A co, as cholimas e demais flores ventureiras láianse aínda co poeta. Algo de todos morreu contigo, algo contigo se nos enterra. Galicia, velliña, chora ao longo das sementeiras. E eu agora faríalles unha pregunta. Fallei eu con esta caricatura ou fallou don Ramón? Hai no meu deseño unha ridiculización inconsciente pola miña parte ou falloulle a él o sentido do humor? A primeira pregunta respondo que non, eu non fallei. Nos anos 70, Carlos Casares e eu creamos na región a sección con esta lupa que resultou o primeiro espazo de política internacional en galego. Eu facía a caricatura de Pinochet ou da princesa Margarita de Inglaterra e Carlos poñíalles o texto. Pero tratábamos tamén de personaxes galegos e un foi Otero Pedrario. Sen poñérmonos de acordo, Carlos ilustrou con un texto, puxo un texto a esta caricatura miña e dicía: este don Ramón Otero Pedrallo que retratou Siro é o don Ramón neno. Hai tamén o don Ramón mozo que conta fermosas historias da súa época de estudante e o don Ramón que di que os seus osos pertencen ao Paleolítico. Pero eu penso que o verdadeiro é o primeiro. Hai en toda a finura do seu trato, na bondade que lle enche o rostro e na xenerosidade que a recende, un recordo antigo da alma nena. Como, sigue, pero dou un paso porque é un pouco longo, como non ia ser un modelo de conduta e limpeza cuidada ao servicio da súa terra quen nunca deixou de ser neno? Por que non había ser patriarca de toda unha cultura quen soubo ollar no cerne do seu país, co ollada sempre escrutadora e sempre receptiva dun picariño aldeán? Por iso, este don Ramón é o don Ramón enteiro e verdadeiro. Isto dicía o Casares, repito, sin poñerse de acordo comigo. De todos os xeitos, ainda que a don Ramón non lle gustara esta caricatura, don Ramón tiña sentido do humor. Eu só podo dar fe de que tiña moito sentido do humor. E unha proba é a carta que Castelao lle envía no ano 35, cando está exiliado en Badaxoz, unha carta que empeza así: Señor don Ramón Otero Pedrallo, meu querido irmán, que a túa felicidade non teña remate, que non a mingue a túa ledicia, que non che falle o xamón e o viño e o café e o cigarro, que chegues san a bello pedreiro e deas ao mundo un fillo do teu talento cada ano, que chegues a ver a nosa terra en paz e en gracia de Deus, que chegues a ver ledo e satisfeito a risco, e canso de vivir entregues a alma aos anxeliños cando xa non teñes nada que facer no mundo. Todo eso desexo eu para ti, por seres o home máis completo que pareu a nosa terra. Non se lle pode escribir así a alguén que non ten sentido do humor. Na mesma liña de Castelao, don Ramón dicíalle na entrevista citada a Fernando Ramos, o meu colega, dicíalle: a min, máis que nada, conservou o viño do Ribeiro. E eu digo, o viño do Ribeiro e as paparotas que comía a faltar, que o diga Teresa, que o viu na casa dos pais moitísimas veces como invitado,
E o postre, que nunca lle faltou, era un copón de natillas como unha palangana. Teresa García Sabel e eu fixemos un libro titulado García Sabel, a voz e a palabra, que en breve editará Galaxia. Nese libro, García Sabel fala da admiración e o cariño que sentiu por don Ramón. Chegou a ter unha relación, chegou a haber unha relación paterno-filial, absolutamente. Cando lle morre un amigo moi querido, Emilio Mosteiro, a Domingo, que fai Domingo? Escribe unha carta a Otero Pedrallo e dille: estou moi conmovido e non acerto a ordenar as miñas ideas. Perdín definitivamente un amigo de toda a vida, un amigo leal, entrañable e bo. Perdoe que abuse da súa bondade dicíndolle estas cousas, pero vostede é para min como un pai. Eu agora, nestes intres, síntome un pouco neno. E noutro momento, está a punto de tomar un avión. Domingo tiña moitísimo medo a voar, non? E volve a escribirlle a Otero Pedrallo e dille: e como sempre me deron medo os avións, e 3 veces levei un susto moi grande, escribiulle: querido don Ramón, dentro dunha hora vou coller o avión a Madrid. O mércores próximo estarei voando cara a Buenos Aires e quero que as miñas derradeiras liñas escritas en Galicia sexan para vostede, mestre e pai. Compréndese que eu chegase a coñecer ben o exemplar humano que foi don Ramón nas moitas conversas que sobre ele tivemos Domingo e eu. Porque teño que dicir, porque vostedes non teñen por que saberlo, pero durante meses, durante un ano ou quizáis máis dun ano, eu ia frecuentemente á casa de Domingo García Sabel na Coruña e falábamos durante horas diante dun magnetófono. Non sei, porque me confiou secretos dos que non falara con ninguén. Supoño que con Piñeiro sí, e pode que tamén coa súa dona, pero desde logo coas fillas non. En aquelas conversas con magnetófono e sen magnetófono sempre aparecían as persoas queridas, desde Valle Inclán a Otero Pedrallo, desde Luís Seoane a Dionisio Ridruejo. Eu mesmo digo de Piñeiro, que tivo unha relación moito máis intensa e íntima con Otero Pedrallo do que pode parecer. Fago unha pausa para comentar algo que podría poñer, se isto fora un escrito a pé de página. A primeira é sobre o trato cerimonioso que se usaba no encabezamento das cartas entre amigos. Castelao escríbelle a Otero Pedrallo, señor Don, Domingo García Sabel escríbelle a Luís Seoane, Luís Seoane escríbelle a Piñeiro. Bueno, eso tamén o facíamos ainda o facíamos os mozos da miña xeración. Pero a mí o que me sorprendeu foi que cando eu tiña 17 anos e veio unha rapaza nunha verbena dunha parroquia próxima a Ferrol e ela escribiume unha carta e empezou dicindo: hola, amable e simpático amigo, salud te desea quien salud tiene, gracias a quien así lo dispone. Despois de dicirme o que me quixo dicir, despedíase de min dicindo: algo máis, nada máis por hoy, queda suya a súa, queda suya esta que non soy, aquí o nome da rapaza. A segunda nota é sobre o medo de Domingo García Sabel a voar. Xa se dixo que 3 veces salvara a vida milagrosamente, e decíalle: pois non teñas medo, porque non pode, o azar, o destino non pode estar persiguíndote constantemente. Ti xa libraches, 3 veces estiveches ao vento, xa non pasa nada, pero en serio tendo medo. Quero contarvos unha, porque é especialmente interesante. Isto está grabado nunha desas conversas que tivemos. Di Domingo: Ramón Piñeiro salvoume a vida, tal como digo. Foi o 7 de maio de 1957. Ramón e eu tiñamos que ir a Madrid para facermos unha xestión de Galaxia
pero esa noite sufrí un cólico de ril terrible e non podía nin erguerme da cama. Chegou Ramón a casa e veume doente, polo que eu esperaba que me dixese: «Oi, deixámolo para mañá». Pero non dixo nada. Eu erguinme como puiden e fomos ao aeroporto. Chegamos a Madrid e xa non puiden sair do hotel. Ramón chamou a Rof e fixo el a xestión. Pois ben, o avión do día seguinte, o que colleríamos se Ramón chega a propoñelo, caeu e non houve supervivientes. Nese avión ia Ramón Rivero de Aguilar, o fiscal que actuara no xuízo contra Alexandre Bóveda. É moi extraño isto do destino. Piñeiro calou porque pensaba, dixemos despois Piñeiro a mí, dixo, claro, eu calaba porque, decía, o médico él saberá se pode levantarse ou non. Pois, gracias a eso, salvou a vida. Salvoulle a vida a timidez de Piñeiro. Volvo á amizade de Domingo García Sabel e Ramón Otero Pedrallo, que se fixo evidente en moitísimas ocasións. Por exemplo, cando Domingo García Sabel entra na academia, non houve ningún problema, quen fixo o discurso de resposta foi Otero Pedrallo, e el fora proposto por Otero Pedrallo, Sebastián Martínez Risco e Leandro Carré, entrou sen ningún problema. Pero cando entrou Paco del Riego, aí houve moito problema, non daban os números, non? E entonces Otero Pedrallo comprometeu o seu prestixio, a súa ética recoñecida por todo o mundo, chamando un a todos os académicos para conseguir que se votase a Paco del Riego, que por fin entrou. Falei das xuntanzas na Rosaleda e quédame por dicir que nelas Otero era o principal protagonista e que ele se sentiu inmensamente feliz naquelas xuntanzas. Da alegría do ambiente naquelas xuntanzas falou do San Lucas ao San Xoán, obra datada en 1957, e di o seguinte: os vellos idealistas do outro tempo saían daquela casa consagrados de novo. En realidade, engade, aquelas xuntanzas daban los azos a todos, tamén a mí. Pareceme un texto tan fermoso, tan emotivo e tan clarificador do que aqueles encontros supuñan para ele e para cantos participaban coa arela de recrear ou revitalizar a cultura que o franquismo esmagara, que vou ler outra vez. Os vellos idealistas do outro tempo saían daquela casa consagrados de novo. En realidade, aquelas xuntanzas daban los lazos a todos, tamén a mí. Naquelas xuntanzas había outra protagonista de presencia discreta pero sobresaínte, Elena Tormo, muller de García Sabel. Otero Pedrallo chamáballe a musa do galeguismo, e Franco Grande afirmaba que foi a primeira muller de clase social alta a que escoitou falar en galego con naturalidade. Dicía-o de palabra e deixou un escrito. Non leo para abreviar. Pero o que di Franco Grande é o seguinte: Don Ramón enviáballe flores a Helena, flores que él mercaba personalmente, e dirixíalle sonoros e barrocos piropos. Os demais pobres estudiantes de fría pensión dedicábamos a pensar nunha Galicia do porvir con moitas mulleres como ele. Sigamos. O noso querido Don Ramón Otero Pedrallo era sensible á beleza feminina e mostrábase como un gran galanteador. Ante Elena Tormo, a anfitriona, muller de extraordinaria beleza, sentíase especialmente inspirado e prodigábase no piropeo como un auténtico tenorio. Eu tamén fui inspirado galanteador, pero teño que aclararlles, por se non están postos na materia, que hai dúas clases de galanteadores: o galanteador de calle e o galanteador de alcoba. Os importantes somos de alcoba. Eu nunca pasei de galanteador de calle e penso que Don Ramón tampouco. Aclarado queda porque o primeiro debuxo que fixen de Otero Pedrallo foi unha caricatura. Porén, pouco despois empecé a facerlle retratos. As datas que figuran nos debuxos poden ser equívocas
porque son as domónicas que as publiquei, pero podían levar tempo na carpeta. Por que fixen retratos de Don Ramón? Porque cando tratamos gráficamente do sufrimento dunha persoa, o retrato é máis axeitado que a caricatura. Para debuxar o Otero expulsado da cátedra, do que rompe a amizade con risco, do que ve marchar ao exilio Castelao, do que coñece os asasinatos de tantos amigos e teme pola propia vida, é mellor o retrato. Recordei un breve texto de Domingo García Sabel que di: eu admirei moito a Otero Pedrallo porque era dunha valentía extraordinaria. Estaba sinalado, quitaranlle a cátedra, pero en canto sabía de algún amigo que fora detido, presentábase ao gobernador e dicíalle que non había dereito, que había que soltar. Xamais pechou a casa a ningún amigo por moi perigoso que fose a coller. E outro texto, no que Don Ramón trata da crueldade que o ser humano pode acabar nun ambiente terrible como é a guerra, nun ambiente de sangue, di García Sabel. Otero Pedrallo faloume dun daqueles verdugos do cárcere de Ourense que cando daba os nomes dos que ian ser fusilados aquel mencer, facíase o tatexo e berraba go, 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 para lles producir uns segundos de anguria a todos os González, Gómez, Goyanes, etc. E repetía o xogo con todos os apelidos. Don Ramón Otero Pedrallo nunca político foi, e se entrou no Partido Galeguista foi por amor a Galicia e a cultura galega. Nalgún momento dixo: eu só fun un soldado de tropa. Eu só fun un soldado de tropa. Porén, sorpréndeme que, sendo profundamente católico, quedase con Castelao apoiando o Frente Popular e non marchase como Risco e Filgueira Valverde. Supoño que ficou con Castelao porque lle parecía o máis político de todos, o máis competente. Pensando en todo iso, eu fixenlle este retrato. Non, iso non, iso é unha caricatura. Ese, sí. No, bueno, non era ese. Non me sei de patas. É raro. Sí, bueno, bueno, fíxenlle un retrato. Este é o retrato no que eu creo que mellor acertei, de todos os que se deu feito, foi o que mellor acertei para reproducir esa personalidade rica e tan interesante de Otero Pedrallo. Chama a atención, Siro, perdona que te interrumpa, o tema das gafas. Por que cuadradas cando normalmente as levaba redondas? Levaba de todo. Pero a maioría, bueno, non sei, pero decir, artísticamente, porque che daba máis xogo, mellor, Bueno, nas caricaturas pode dar máis xogo, sí, nesta forma, levaba de todo, xa verás como teño de todo, xa verás. Mira, hai varios meses, bueno, este é o retrato que durante moitísimo tempo tiven como o mellor conseguido da personalidade de Otero, tal e como eu a percibo, non? Pero digo que hai varios meses Paco Barxias quixo que eu ilustrase un libro, este libro que teño aquí, un libro moi dedicado, moi bonito, quixo que lle ilustrase o libro, non? E entonces, este libro que fixo a editorial Teófilo, que fai moi ben, pois fixen outros retratos. Agora é cando teñemos que dicir así. Eso é. Aquí empecé a facer novos retratos. Estes son novos, son feitos especialmente para este libro. Vai pasando, corresponden a distintas etapas da súa vida. Mira, aquí tes redondas, aquí, na outra tes cadradas, levaba de todo. E é real, Sí, bueno, como vedes, son retratos de distintas edades tamén. Hai poucas fotos, realmente hai poucas fotos, non teño moitas fotos as que recurrir. Por iso dicía antes que envexaba a Masini, que podía dibuixar en directo, verdad? Sí, pasa. Esas son, mira, siguen sendo para o libro, para este libro. Vale. Bueno, para aí, porque cando soube
que tiña que vir dar esta conferencia, dixo, vou facer algunhas para a conferencia, aportar algunhas poderosas, non? E entón fixen estas que están aquí. Fixen todas. Sí. Estas son novas, son todas para esta charla. Son retratos, todos, hasta ese momento son retratos. Esta é a caricatura, a mesma caricatura de antes, pero florida, da primavera florida, non? Bueno, e isto é o que Castelao chamaba unha caricatura arbitraria, que ven ser un xogo no que se lle di a alguén, a ver se sabes quen é este, e tú tens que adivinar quen é, non? Ainda non a teño rematada, pero bueno. E hai outra caricatura simpática que quero presentarvos, pasa, que é esta. Eu colaboro moito cunha asociación cultural que hai en Santa Coloma de Gramenet, que ten un nome curioso, Airiños da Nosa Galicia, pero eles non son xente que teña a cabeza e os pés no pasado, son xente do noso tempo e fan as cousas moi ben. E unha das cousas que fan moi ben é que saben estar integrados en Cataluña, ser xente con cultura galega en Cataluña. E entón, o día de San Jordi, eles fan nunha pantalla enorme, pero enorme como toda esta parede, que está no centro da cidade, fan unha representación de un San Jordi, que sempre é un personaxe galego. O ano pasado fixen a Castelao e este ano fixen a don Ramón Otero Pedrano. Ademais, cóllelo, fan nun tamaño máis pequeno e póñeno en todas as marquesinas da cidade. De tal maneira que o día de San Jordi, antes e despois, está copado totalmente a cidade polos galegos. Teño que ir terminando. Tiña máis cousas, pero vou terminar e vou rematar con algo humorístico. Porque sempre falamos daquela primeira visita que eu fixen a don Ramón Otero Pedrallo cando saín co rabo entre pernas porque lle quería regalar unha caricatura que a ele non lle gustaba. A verdade é que nunca se fala da segunda visita que lle fixen, porque nunca contei, e vou a contar agora. Eu estaba moi abucado, tiña mala conciencia, eu estaba moi fastidiado. Así que, cando xa descolgamos a exposición en Ourense, fomos visitar a don Ramón, Carlos Casares, Salvador Rey, que era o presidente da Agrupación Cultural Ourense, e os tres nada máis. Estábamos ali charlando e Carlos sacou a relucir o interesante que fora a miña conferencia sobre o humor en Galicia, onde eu defendía a miña tese era que na superstición galega hai superstición, pero hai moito humor, e expresado da seguinte maneira: quen cree na Santa Compaña é supersticioso, quen crea os contos da Santa Compaña é un humorista. Esa era a miña tese que lle gustou a don Ramón e iso deu pé a unha charla moi animada e moi graciosa. Entón, Carlos Casares, que tiña ganas de que eu me lucise diante de don Ramón, dixo-me, contalle a don Ramón aquela anécdota de cando fostes a San Andrés de Teixido. Non, San Andrés de Teixido, pois interesoulle, non? Entón eu contei que nun daqueles veráns en que estábamos en Valdoviño, fomos, os que conocen Valdoviño, pois poden facerse idea moi ben de como era isto. Eu vivía nun piso de Andrés o Gitano, chamabanlle así o Gitano, pero non era gitano, non era nada, era un vello maravilloso, moi popular, moi querido de Valdoviño, e alugaba pisos durante o verano, e eu botei 10 anos ali. E un día fui cun fillo dele, que tiña coche, e cun colega meu de Bazán, en Ferrol, que se chamaba Pepe Fernández Crego, fomos a San Andrés de Teixido a tomar uns prazeres, esa é a realidade. E cando viñamos de volta, fixo este Pepe Crego, ao chegar a Cedeira, para aquí, que imos tomar uns viños
na tenda dos tíos da miña muller. Paramos o coche, botamos a andar por un sendeirillo estreito, como de menos de 1 metro, entre a erva, que ia dar a un edificio como un almacén de planta baixa que estaba lá no fondo. Chegamos, abrimos a porta, estaba todo escuro, había unha luz que non alumaba nada, e lá ao fundo dun mostrador enorme, dous vellos como son eu agora, amarelos, e parecían dous mochos. E entón, cando entramos, quedamos mirando aquilo, claro, aquilo era unha tenda de ensería que anos antes podías mercar ali unha folla de bacallau e un corte de traxe, tiñan de todo. Pero naquel momento eles non souberan adaptarse aos novos tempos e o único que despachaban era viño de cacabelos na que fora a máquina do aceite. E poñíanos uns vasiños así pequeniños para tomar o viño que dixo Manolo, fillo do gitano. Os polvos son pequenos, pero habemos de acarreiranos. E así foi. Iban os vasos para arriba e para baixo, non? Bueno, o caso é que os tempos achegáronse a nós e que facedes por aquí, que vinaron? Entón dixo Pepe, vimos de San Andrés de Teixeira. Entón o vello máis vello dixo, ai, fixestes ben que a San Andrés de Teixeira vai de morto que non vai de vivo. Entón, Pepe creo, dixo, espérame, déixate de cabelladas. E o vello, oi, foi como se lle deran unha labazada, non? Entón eu dixen, bueno, Pepe, eso de cabelladas imolo deixar, E dixo, pero non me dirás que ti crees estas parvadas. Digo, mira, nin creo, nin deixo de creer. Pero que che diga Manolo o que pasou hai anos en Atios. Atios é unha parroquia de Valdoviño que non está mirando a praia, senón que é de interior. Hai que ir por un camiño longo e era onde veraneaba Pepe Creo. Non veraneaba a carón da carretera, había que meterse polo interior. Por iso dixen, contalle o que pasou hai anos en Atios. E Manolo non sabía que dicir, pero decía, puf. Entón, pero que pasou? E eu volvía, contalle Manolo, contalle tú. Hasta que por fin dixe, contalle cando apareceu a Santa Compaña en Atios. Entón, Manolo contou talmente como se era. Empezou a describir todos os detalles e xa os vellos lanzáronse, mira Pepe, aquí al lado, na casa de non sei que, empeza un, empeza outro, e a contar. Eu tamén me lancei e cantei cando a miña tía María lle apareceu o demo en forma de burro. Manolo, bueno, cando saímos dai, era norte, e chegamos por a carretera que nos levaba a Valdoviño e paramos no cruce de Atios. E dixémoslle a Pepe Crego, baixa, non me iredes deixar aquí. Tivémoslo que levar a casa. E o día seguinte, ainda eran as 8 da tarde. E xa a muller, estábamos ali tomando as cervexas no gitano, Pepe, vámonos, e dicir, pero que prisa tens, muller, sin de cero. Volvía ela, ao cabo do rato, Pepe, anda, vámonos. Hasta que xa por fin, pero, que perrancha coisa. E dixo ela, e se nos aparece na Santa Compañía? Bueno, todo o reino de Don Ramón tamén río. E eu, a verdade, é que me sentí moi reconfortado, porque, por fin, podía sair da casa de Don Ramón con satisfacción e non amargurado como a primeira vez que o visitei. Moitas gracias.